O feirón mariñeiro volve a tomar as rúas de Rianxo nas festas da Guadalupe. Centos de persoas mostraron un ano máis o sentimento tradicional da vila con esta celebración. As festas da Guadalupe viviron hoxe unha xornada que ano tras ano se foi consolidando como unha das máis recoñecibles grazas ao feirón mariñeiro. Centos de persoas percorreron o casco antigo para desfrutar dunha gran cantidade de postos e exposicións de oficios tradicionais. Está a tope. Aquí vense comer e beber o día de hoxe. E bueno, eu veño co meu posto, que xa vedes, teño pendientes de berberechos, de mexillóns, os chales, os botelleros para levar a copa. Esta edición superou con creces a de anos anteriores, chegando a ter ata 80 postos artesáns con todo tipo de produtos locais. Non faltaron artesáns, artistas, animación musical e incluso postos para degustar pratos típicos. Moitos deles levan anos acudindo a esta cita, unha data marcada no calendario. E xa fai uns anos que vimos todos os anos ca nosa Asociación de Teatro Eiriños. Ben ves, un pouco de todo, os libros que contan a nosa historia, que xa vamos por os 90 e pico de anos, unhas mochilas, unhas camisetas, este ano temos de novedad os habanos, porque como todos os anos máis ou menos traemos o mesmo, pois decidimos facer outra cousa, e chapas. Un dos postos máis destacados segue sendo o Chetembra, dun coñecido ferreiro da comarca quen mostra e fai arte a raíz do ferro. Un oficio que, para moitos, mostra o verdadeiro carácter artesán. Sí, cada ano tamén que me chaman os daquilo que a forxa, traio isto, se cai, o peixe, se non cai. O ferreiro asegura que o que máis vende son os chaveiros, pero este ano tamén veu con novidades. Mas ben, este ano foi llaveros en Ribeira. Agora, fixen as medusas a ver como salen. Ao mellor esta ano non se venden, que se ten que fermentar como a pan. Ao gustarlle a un, pois van todos. Xa sabes como é. Os veciños tamén ven esencial acudir a esta celebración, xa que amosa tradición, cultura e historia local. Feirón, no se puede faltar el feirón. Para mí es el día más importante de la Guadalupe, porque es el ambiente, es la cultura, el vestirte tradicional, el ver los puestos con todo tradicional, artesanal, como era antes, eso es lo que me gusta. As cancións populares non deixaron de soar pola vila, enchendo así as rúas de emoción e alegría cos tons musicais. Coa chegada da noite, Rianxo tamén preparou un programa de orquestas na que a banda Gaudí e New York serán as grandes protagonistas para poñer fin a esta xornada.